poñemos aquí e das para pasando. Imos botándoos. Moi ben. Os ovos. Que tenemos que facer cos ovos? Batirles así. Moi ben. De sobra, sí, de sobra. Non vamos a estar aquí todo o día. Antes de nada, hai que explicar que fixestes antes de vir para aquí a cociñar, Araceli, cas mans? Lavei as mans moi lavadiñas. E antes de empezar a traballar, a facer a comida, hai que lavar as mans. Antes de comer, lavar as mansiñas tamén. Telas limpias para cociñar. Ahora que lle botamos, Araceli? Agora batemos os ovos. Batemos os ovos primeiro. Batemos os ovos. Axúdoche. Que está a facer Araceli? Batendo os ovos. Non vai será falta un droga. No, hombre, que chega de sobra, non se está a facer eso. Las piernas. Moi ben. Ahora que ya hai que botar, Araceli? Agua. O sal un pouquiño tamén. A ver, espera. O sal aquí. Pouquiño sal. Araceli, pouquiño sal. Non, é moito. Sí, porque estes son os líquidos, non é? Igual che boto un pouco daquela, non? Sí, está chea, pero o líquido é moito. Ai, que se lique! Moi vendo. Que será? Para? Saben. Pero para que fariña? Moi ben, ves como dixo? E se escapa polos agujeros. Claro. Pero que fariña é a que se bota aí? A de millo. Araceli, que fariña é esta? Pero enséñalla por cuchara. Mirade, esta fariña de millo, por que é tan finiña? Por que é tan finiña, Araceli? Porque se pasou pola teneirinha, polo baruto, Chámase baruto. e chamase óleo de millo. Óleo de fariña de millo. Como é? Óleo de fariña de? Millo. Ah, vas botando despois aquí as filloas nestes platos. Moi ben. Acórdate que se se fixo, botas iso e botas mi cada outra. Ovos e vamos que máis. Agua, sal. É ahora que está botando. Mirade, ahora, espera. Pero é todo igual a fariña. Ahora que é esa fariña? É a mesma, non? De trigo. De? Trigo. De trigo. A fariña de trigo é un pouquiño máis blanquiña que a de millo, sabíades? Sí. Porque se ve así. Claro, por eso se ve máis blanca. Porque a de trigo é máis blanca. Vas vendo a textura? Moito, que a millón despois irse botando. ¿De dónde vienes? Gancho. ¿De dónde vienes, Hanso? De tierra de garbanzos. ¿Y qué traes en el pico? Un cuchillito. ¿Dónde lo has afilado? En una tejita. ¿Y la tejita? Pues la tejita se rompió y el cuento se acabó. Muy bien. Mima. Esta que é unha... Que é isto? A filloeira. Donde se fan as filloas. A filloeira, mirade. Ten cantas. Unha. Para facer cantas. Unha, dúas, tres, catro e unha pequeniña, pequeniña. Cinco, porque unha é pequeniña.
grasa. Grasa. Vai o efecto do aceite, non? No, para cocinar normal non damos de aceite, eso para cocinar millón damos de grasa. Entendimos, eh? Entonces, ¿qué está facendo? Ay, dale mantequilla. Botando la grasa, manteca de porco por ahí. ¿Para qué? ¿Para qué será? Para que no, para que Araceli, ¿para qué? ¿Para que lle bota la grasa? Non se peguen. Para que non se peguen. Vale? Porque cando fritides na sartén, que lle botades? Para pegar. Que lle botades na sartén cando aceite, verdad? Pois entonces ela teñe que botar a manteca esa grasa para que non se pegue. Senón, cando botemos a masa das filloas, pégase. Vale? E que lle pasou? Mirade, mira aquí porque botas así a modinho. Mirade, por que botar así a modiño? Para que non sala por fora, e que quede cada unha no seu hornilliño. Non me gusta, non. Araceli, cando sale unha filloa da filloeira, que se lle bota? Aquí está. No, pero non que vai salir, son moi finas, pero... Mirad. Así, para que se faga ben polos dous lados. Estas, como son finillas, vas a facer un plistlán. Esta xa saco, vale, só le piso a cortar. E agora botamos azúcar. A volta. Ai, madre, Esta é unha festa, esta é unha festa. llegó la hora de comer. ¿Qué? A ver, ¿cómo era? ¿Cómo dixo? La hora llegó el placer, llegó la hora de comer. Vai que lle pongo en este plato, vai que sin problema. No te parte Solo una, ¿eh? Por aquí, ¿quién falta? A ver, Iván. Marta, ¿tú quieres? Marta, sí. ¿Dónde casamos? Hey, wait a minute. Ja, muy bien.
pinches, una. She's my mom, Araceli. ¿Dónde está Araceli? Araceli. Her name is Araceli, too. And we are making pancakes, okay? Pancakes.